Llevo 2 semanas buscando porco. Donato de los Jardines me dijo que estos son sus hermanos. Onde está o porco? E os herdeiros da cruz? E o futbolín? Xa non estou nin na lavadora! Tratouse dunha das manobras máis arriscadas da televisión. Como Agisco sempre dicía, nunca traballes con nenos nen animais. Pois imagina que un animal sexa o que dirixa un programa para nenos. Da tarde, hora da merenda. Se non o vía pola tele, o tiña grabado do día anterior, incluso un fin de semana.